A suspensión do mercado ambulante de Cambados finalmente resolverase no pleno municipal. A formación Cambados Pode presentou hoxe unha moción para debater a apertura dos postos ambulantes. Dende a formación defenden que hai que reactivar a economía local e que o punto máis seguro para facelo é o actual paseo marítimo. Porque entendemos que esa é a ubicación máis segura dende o punto de vista das normas sanitarias. Trasladar, como pretende o Goberno municipal, ese mercado á Rúa Nova significaría aumentar o risco de contagio, posto que sería tremendamente dificultoso manter o distanciamento social nunha rúa de que por sí é moi comercial, é moi transitada e onde temos colectivos de risco de máis de 65 anos. Polo tanto, a situación, a ubicación máis segura, sen ningún tipo de dúbidas, é a actual. Nesa moción tamén pedirán ao bipartito que non se aborde o traslado do mercado ambulante sen consensualo antes con todas as partes implicadas. O que pedimos é que cando remate a crise económica e social derivada do coronavirus, aí se poderá abordar este proxecto, pero por suposto consensuando previamente con veciños e tamén cos propios vendedores ambulantes. O concelleiro de Economía aclarou que a suspensión se debe á negativa dos vendedores a trasladarse á Rúa Nova, a localización máis segura segundo os estudos que fixo o Concello. Dende Cambados Pode desconfían destes informes e consideran que Somos Cambados está aproveitando a ocasión para cumprir coa súa promesa electoral de trasladar o mercado. Polo tanto, é simplemente unha excusa barata para tratar de xustificar ese cambio, un cambio, por certo, autoritario e sin consulta previa a ningunha das partes implicadas. O concelleiro de Economía tamén explicou que a opción dos vendedores de valar o recinto cos seus vehículos non sería posible por non respetar as medidas de seguridade. Unha opción que si ben viable dende Cambados Pode. É tremendamente sencillo, é dicir, non é nada dificultoso. Se fai habitualmente cando hai calquera proba deportiva, cando hai calquera evento festivo, pois o Concello ten que vallar moitísimas veces calles, zonas para celebrar esos eventos e é algo que o Concello está moi acostumado a facer. A moción será levada a debate nun pleno que polo de agora se descoñece cando se celebrará. Cambados Pode tamén criticou o Goberno por non celebrar plenos e pola súa falta de diálogo coa oposición.